Benvidas e benvidos, que me cae o micro, a outro directo máis Orgullo Galego. Nada, prometí hai unhas semanas que íbamos a parar, pero ao final vamos a continuar facendo unhas poucas conversas máis durante este mes de xullo, posiblemente o mes de agosto. Por certo, agradecer tamén a acollida que tivo a conversa da semana pasada sobre ese fito histórico que foi a Revolución Galega de 1846, que está a ter moitísimas visitas e ademais está a xerar moitísimo interese. E como sempre digo, animarvos a seguirnos nas nosas plataformas, onde tamén temos as conversas subidas en YouTube, iVoox, Spotify, tamén Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Telegram, canle de WhatsApp, etcétera, non? Hoxe temos unha conversa que é radicalmente distinta, non? A temática que tocamos a semana pasada é unha conversa que trata sobre un proxecto chamado Habitar o Baleiro e que vou citar textualmente, un proxecto xornalístico multiplataforma con vocación de longo percorrido que nace para documentar a vida no rural de Galiza. Son varias as persoas, non, que fan parte deste proxecto, como teñen aquí indicado, a través de imaxes, infografías, textos, vídeos e audios, un colectivo formado polos xornalistas Claudia Morán, Sergio Pascual, Lucía Barrategui e o fotógrafo Brais Lorenzo, cando o apoio dos profesionais do audiovisual Metropolis.cooperativa. Bueno, vamos a falar, podría introducilo máis, non, pero vamos a falar hoxe con tres estas persoas, non, deste proxecto, que eu creo que é un proxecto moi interesante, moi necesario e que reflexiona sobre problemáticas que están presentes xa na actualidade, non, e que xa veñen de atrás, pero que tamén mostran, non, como esa revitalización, non, do rural xa sexa mediante novas formas de vida, tradicións, etcétera, non? Hoxe connosco temos, por unha parte, a Brais Lorenzo, formado en fotografía, xeografía e historia, Claudia Morán, graduada en xornalismo pola Universidade Ramón, seguro que o leo mal, Ramón Llull, sí, e máster en xornalismo especializado en política internacional pola Universidade Pompeu Fabra. E, por último, Sergio Pascual, licenciado en xornalismo pola Universidade de Valladolid,
máster de radio na Universidade Rei Juan Carlos e Comunicación Política e Marketing na USC. Voulles dar paso, dicir tamén para quen nos está a escoitar xa dende o podcast que nunha parte da conversa poremos unhas fotografías que intentaremos describir pois, para que vos fagades unha imaxe na cabeza, non teñades unha idea un pouco pois do que falamos, non? Nada, vamos a darlle paso e vamos a comezar con esta conversa. Hola. Hola, que tal? Boa tarde. Moi boas. Que tal? Hola, que tal? Que tal? Bueno, falábamos estes días que a ver se podíades estar todos e todos, non? Porque hai cos problemas técnicos, pero eu como para estas cousas son optimista, non? Por natureza xa sabía que íbamos a estar aquí, que non iba a haber problemas técnicos, así que nada, darvos en primeiro lugar a benvida. O prazer é noso, a verdade, que poder estar nunha plataforma como Orgullo Galego, que facedes un traballo impresionante e estamos moi agradecidos e para nós é un prazer enorme estar aquí con vos hoxe. O mesmo digo, eu son un consumidor de moito do que facedes, do ciclo de Entroido, outro día incluso escoitando a conversa sobre San Xoán, bueno, maravilloso estar aquí. Un prazer, Borja, grazas, de verdade. Nada, o prazer é meu, encantado que poidades vir a falar hoxe, porque aparte é unha temática que de algún xeito tamén intentamos en Orgullo Galego pois reflexionar, tocar e mostrar, non? Ás veces o que a inmediatez que teñen as redes sociais pois non permiten mostralo como se debera ou tamén que xere un espazo de reflexión o máis amplo posible, non? Pero sí que esta conversa pois busca un pouquiño, pois tamén tanto para xente que está no directo como sobre todo a gran maioría da xente que estará fora do directo reflexionar sobre estes temas. Entón, para comezar, antes de nada, pois eso, para quen nos este a ver agora ou nos este a escoitar, que é Habitar o Baleiro? Bueno, penso que de inicio, Borja, explícachelo moi ben nesa descripción do proxecto. Efectivamente, Habitar o Baleiro é un proxecto xornalístico, multiplataforma. Multiplataforma significa que pegamos pois, todas as vías que podemos, dende as fotografías de Brais ata textos xornalísticos, pezas de audio, que ás veces esquecemos que o audio tamén pode ter un papel moi importante nas reportaxes, no? E nas historias, e tamén peza audiovisual. No? Aquí queremos poñer o foco pois, no xornalismo e en documentar a vida no rural, no? Queremos documentar o presente do rural galego e un pouco, pois, con ese presente podemos albiscar ese pasado do que vimos e que aínda se conserva e que esmorece en moitos casos e logo, pois, outras cosas que están nacendo tamén no rural, no? Outros proxectos, novas formas de vida, novas iniciativas, algunhas que volven ao sector primario, outras que pasan, pois, pola sustentabilidade, pola ecoloxía, etcétera. E, bueno, e en definitiva, é unha maneira de documentar para expresar que no rural hai vida, no? Hai despoboamento, pero tamén hai vida, pasan cousas no rural, hai moitas historias e que non fai falta que vayamos moi lonxe para facer xornalismo, para facer boas historias, no? Que a uns kilómetros da casa temos moitas historias que contar do noso rural, no? A miña parte pareceme, como está enfocado o proxecto, pareceme super interesante, pareceme moi acertado porque moitas veces, non, nas reflexións que hai alrededor do rural, como hai uns laios permanentes, non, de como foi como é o pasado, un pasado que hoxe está prácticamente esmorecendo, que en algunhas cuestións mudou, podemos dicir, para mal, non? Noutras cuestións simplemente continuou nunha evolución lóxica que ten toda a sociedade, non? Pero dentro de todo ese aspecto negativo tamén hai cuestións moi positivas, que son o que mostrades vos, non? Ese que nos tratamos moito en Orgullo Galego, ese boom que hai tamén de recuperación de tradicións e posta en valor da cultura, as novas formas de vida, pequenos proxectos que se están facendo oco, non? E que eu creo que tocades moi acertadamente.
Sí, bueno, eu non vou acaparar, vos pisádeme, pero Nada, sí, dale. neste proxecto que ten varias patas, que tamén o imos explicar agora, pois sí, queremos amosar evidentemente o que está a pasar con ese proceso de despoboamento, desas cousas que desaparecen, pero tamén desas persoas e desas aldeas que están recuperando ou preservando certas tradicións, certos ritos, certas celebracións, que ao final o que reivindican é iso, no? O que son, o que foron, cousas que non queren que se perdan e que queren que sigan sendo. E reivindicar tamén o territorio, no? Porque non deixan de ser pois moitos ritos, moitas celebracións ou costumes, o mellor propias dunha parroquia en concreto, no? Non de todo un municipio. Entón, bueno, queremos amosar as luces, pero tamén as sombras, no? Entón, temos agora mesmo unha exposición de 40 fotografías, con audios, con textos no Museo do Pobo Galego. Queremos que esa exposición sexa itinerante, que vaya por máis cidades e vilas de Galicia. Logo temos un repositorio web que é habitarobaleiro.gal, onde ademais nos encantaría convidarvos a entrar e a compartir con nós, se queredes e se vos apetece, pois historias do rural que existen e que pensades que merecen ser contadas, non? E logo, por suposto, a publicación de pezas xornalísticas, multiplataforma, como falábamos antes, e finalmente queríamos rematar cun documental o ano que ven, si todo vai ben, que resuma un pouquiño pois a alma, no, deste proxecto de Habitar o Baleiro. Un pouco, antes de nada, vamos ir máis atrás, non? Como xordeu pois a idea, non, deste proxecto? Bueno, creo que me toca a min entón explicar un pouco esta parte, porque liei esta boa xente, a verdade, que é unha maravilla traballar con estas persoas, rodearme delas, pero bueno, diría que xurde dun xeito natural, non? En primeiro lugar, eu traballo como fotoxornalista dende fai máis dunha década, non? Entón, pois, documentando, por exemplo, cuestións como nevaradas ou emerxencias, como os incendios forestais, etcétera, sempre me interesou moito máis o que pasa nas aldeas, non? Entón, conforme vai pasando o tempo, vaste dando conta que tes aí un traballo xa de arquivo, que, bueno, hai un traballo agora de posta en común, de recuperación de arquivo desas imaxes feitas ao longo dos anos, non? Para ser honestos, non é que levemos traballando en Habitar o Baleiro 10 anos, non? Pero sí que hai imaxes incluso de máis tempo, hai traballo de máis tempo, hai incluso na exposición hai fotografías do ano 2012, para que nos entendamos, non? Pero Habitar o Baleiro non xurde no ano 2012, digamos que hai un traballo de recuperación de arquivo e dun proceso natural, vital e profesional. En canto máis persoal, penso que isto que nos toca un pouco a todo o mundo, pois eu teño unha parte da aldea, non? Meu pai naceu nunha aldea, viviu nunha aldea, el sempre comenta que naceu na parte bella dunha casa en cuxa fachada pódese ler unha inscripción que data do ano 1771, e, bueno, eu son testigo de como esmorece a miña aldea, de como esmorece esa pegada familiar, de como todo vai a menos, de como non hai nenos, de como non hai relevo xeneracional. Entón, bueno, directamente esta cuestión diría que nos apelaba directamente, non? Sendo fotoxornalista e xornalista neste caso, pois creo que non documental ou non facer este traballo sería como mirar para outro lado. Creo que non hai agora mesmo en Galicia, bueno, hai certas cuestións, obviamente tamén moi importantes, pero diría que casi o máis importante porque engloba moitas outras, non? Como falaremos, supoño que máis adiante, como tema medioambiental, etc. Está todo como moi cohesionado aí. Entón, bueno, hai outros proxectos que se están facendo sobre o tema, moi bons proxectos, non? Hai varias persoas que están traballando, pero nós queremos aportar tamén esta visión, como decía Claudia, xornalística e, bueno, un traballo de longo percorrido, moi laborioso, moi costoso, pero que lle estamos metendo toda a nosa paixón e toda a nosa enerxía. E, como decía, pois, creo que todas as voces son poucas para falar dun fenómeno que, bueno, que penso que é moi importante que tiña que estar sobre a palestra moito máis do que está. Bueno, ademais no teu caso, moitos do teu traballo, non? As túas fotografías son coñecidas precisamente tamén por mostrar aspectos a vida rural e moitas ocasións collendo forza especialmente cuestións máis negativas, non? Como son os lumes, pero que de algún xeito tamén contribuíron a, quero dicir, a mostrar
a humanizar, non, o que hai detrás disso. Quero dicir que detrás dunha foto dun lume hai vidas que se poden estragar, hai persoas que viven, non, en comunión co medio ambiente, e que lles afecta, que é unha problemática pois que igual quen vivimos nas cidades, non, pois podemos sufrir, pero non o sufrimos tanto porque sabemos que en principio non vai chegar a porta das nosas casas, non? Sí, o dos lumes é curioso, porque parece como que chega o inverno e esquecémonos dos incendios, non? Parece que, bueno, eso xa quedou moi atrás, e agora que estamos achegando ao verán, eu sempre, cando a xente se queixa do mal tempo, por exemplo, digo, bueno, deixa que chova un pouco, que así polo menos de momento non arde o monte, non? Sempre ando con esa teima de... Pero sí, un pouco a intención é documentar ese modo de vida, non? Das aldeas e tristemente os incendios forestais pois son algo cíclico que volven prácticamente todos os anos. O ano pasado tivemos sorte, que foi un ano bastante tranquilo, pero, bueno, adoita ser algo pois que se un ano arde moito, o seguinte non arde tanto. Entón, bueno, este ano 2024, a miña experiencia dime que será algo peor que o ano pasado. Pero, bueno, en esencia, eu tamén quería decir que bueno, temos sorte porque nós ainda, o que comentaba, non temos esa pegada, esas raíces, sabemos de onde vimos para saber tamén a onde imos, non? Temos esa relación un pouco, no meu caso, pois teño esa parte máis da aldea por o lado do meu pai e polo lado da miña nai son urbanita, digamos, non? E ainda criándome nunha cidade podo volver á aldea, non? Eu creo que ahora as xeracións do futuro moitas delas van a ter unha desconexión total, non van a ter ningún pai ou nai que se criase nunha aldea e isto vai a ser, creo que, un problema grande por non relacionarse nada con este medio. Totalmente de acordo. Eu, por exemplo, tamén que, claro, vamos para atrás, meus pais naceron en aldeas, meus avós en aldeas, bisavós en aldeas, eu xa nacín en cidade, pero ainda tiven esa conexión permanente. Pero claro, sí que xa estamos con... E digamos que en Galiza é raro ata hai 2 días a persoa que non tivese digamos, aldea onde ir, non? Pero agora xa empezamos a construir pouco a pouco novas xeracións na que xa os seus pais, avós, xa naceron en cidade, entón perdese un pouco ese vínculo, pero, bueno, tamén é un momento no que se está falando, pois, de outros modos de vida, non? E de poder volver ao rural, sen que eso signifique ter a vida ou o traballo pois que había igual hai 50, 60, 70 anos, non? Tamén, a respecto deste proxecto, un pouquiño, antes citaba algúns nomes, non? Pero quería saber un pouquiño, pois, quen forma parte, non, do proxecto e un pouco cal é o papel de cada persoa desas, non, que facedes parte. Bueno, no proxecto formamos parte, evidentemente, as 3 persoas que estamos aquí, Brais na parte de fotografía e tamén algo de vídeo, Sergio, Lucía Barrategui e eu estamos máis na parte de texto e tamén de audio e montaxe de audio, e logo tamén pois contamos con xente maravillosa que nos axuda e nos apoia, como son na cooperativa Metrópolis, como comentabas ao principio, Borxa, que están Miguel Riaño, Tomás Harris e Juan Carlos García. Contamos tamén con Sara García, que é xestora cultural, e tamén co equipo de 100 Palabras, botándonos aí unha man nas redes sociais que, como xa todos sabemos, pois as redes son unha parte moi importante, ¿no? para a visibilidade do proxecto. E aquí estamos, dando a tecla. Pero abertos a que se sume xente e está evolucionando continuamente. Sí. E a mí algo que me chama a atención, non? Eu, claro, cando lera xa do proxecto, non? Pensaba que era pois unha exposición de fotografías na que puidera ter pois debaixo, non, unhas pequenas liñas, non? Digamos, dándolle sentido a cada fotografía, non? Pero nesta exposición contades tamén con apartado de, se non me equivoco, de vídeo e audio, non? Quero dicir, non é unha exposición exclusiva só de fotografía. Sí, exacto. Aquí, bueno, seguro que Sergio aquí pode falar un pouco porque se ocupou en parte da parte dos textos, pero sí, é un pouco eso, ese conxunto, ¿no? De fotografía, que evidentemente é unha exposición fotográfica, son aproximadamente 40 fotografías, pero van acompañadas de textos xornalísticos, pezas de audio, e hai tamén pois unha peza audiovisual que podemos considerar pois un punto de partida dese futuro documental, ¿no? que vai haber.
E eso, e na parte máis de textos estivemos Lucía, Sergio e eu aí arduamente neses últimos días de entrega. Sí, ademais, claro, nos pensamos na parte de audios porque é unha cuestión moi inmersiva, non? As fotos de Brais falan por si soas, son, bueno, falar da fotografía de Brais Lorenzo se cadra precisarías falar só con el, entón, antes de que fales só con el, é moi difícil poñerlle texto porque sei moito que contar, pero a idea era extraer algún detalle, alguna cousa, unha mirada ou intentar describilas tamén. E a parte do audio, entendemos que este proxecto abrangue moitas cousas, unha delas é como soan os espazos, non? Como soan eses lugares que están baleiros ou que queren que estean baleiros ou que loitan por non estar baleiros. E aí o audio creemos que ten unha forza, un poder moi evocador. E a partir de aí foi moi bonito na exposición ver a xente co móvil e os QR intentando escoitar, non? E poder trasladar esas tres linguaxes pois construe unha exposición que é máis viva do que podería ser só fotos ou texto, non? A idea é traspasar o umbral de facer algo que chegue aos ouvidos das persoas que forman parte desta exposición. Claro, eu diría que somos un equipo, non? Entón, son diferentes linguaxes que se complementan unhas ás outras, non? E enriquecen. A fotografía enriquecese co texto, o texto enriquecese coa fotografía, como que todo se complementa e bueno, potencia, non? De algún xeito. E, por exemplo, a fotografía en sí, a nivel fotoxornalístico e documental, tampouco se entende sin a información. Esta cuestión de unha imaxe vale máis que 1000 palabras, eu non a comparto, non? Sempre ten que ter aí un contexto, non? Para explicar o que está acontecendo. Pode ser unha imaxe moi potente, pero sempre ten que explicarse de algún xeito. Entón, bueno, esa foi a intención desta exposición, que é a primeira parada do proxecto, pero un pouco o que engloba todo, non? Que todo se complemente e que todo se una de algún xeito para potenciar o discurso. Vamos a poñer algunhas fotos, non, que fan parte deste proxecto, pero antes iso, un pouco, pois, eso que nos escribades, que temáticas fan parte, non? Quero dicir, dentro desa vida rural, digamos, que cuestións escollestes que reflexara este traballo? Bueno, eu distingo aquí como tres bloques, no? Que por un lado serían como os temas máis abordados ou que máis nos veñen á cabeza inmediatamente cando falamos do rural, no? Como son, pois, por suposto, o despoboamento, a soidade, o illamento, a desasistencia, no? E todo eso que morre e todo eso que desaparece, pero logo tamén amosamos problemáticas que están relacionadas co rural, no? Que non son únicas do rural, pero que están directamente relacionadas co rural e o abandono, no? Como poden ser os lumes, a seca, a proliferación de parques eólicos en zonas habitadas ou que antes estaban habitadas ou máis habitadas. E logo, por último, os temas pois menos mencionados ou que a xente lle poden parecer máis insólitos ou curiosos, como esa reivindicación da vida no rural, no? Dende eses proxectos novos que están a xurdir e esa xente que loita e pelexa ou renuncia a certas cousas na súa vida para poder vivir no rural e facer esa aposta, como tamén pois esas cousas que falábamos ao principio, no? O entroido, os ritos, as celebracións pagas ou religiosas, eses costumes, no? Entón, bueno, intentamos dar unhas pinceladas dentro de cada un deses bloques e realmente hai moitas cousas dentro de cada un deses bloques e que ademais dialogan entre elas, no? Porque ao final son persoas que coinciden nun mesmo territorio de diferentes idades e ao final, pois, ao mellor unha está creando de cero unha vida pois cun proxecto ecolóxico así e asá, e outras son persoas que só viviron aí, non teñen ningunha intención de marchar de aí e saben que van morrer aí e non morrerían noutro sitio, non? Claro. Foi unha... Perdón, non, fala. Dalle. Que tienes o xefe, fala. No, eu que iba a comentar que hai unha cuestión que tamén pouco se toca, que é o tema da soidade, non? No rural, que eu creo que é unha cuestión que compre poñer en valor, que moitas veces dáse tamén pola falta de servizos, pola falta de
non, incluso en algunhas ocasións pois hai xente que o único contacto que ten en toda a semana pois igual é quen lle vai levar o pan ou é o médico ou é eso, pois o veciño do lado, non, pero quero dicir que é unha cuestión tamén moi importante que eu creo que tamén hai que poñer en valor, non? Esa cuestión refléxase en moitas das fotografías, obviamente, nesa parte, digamos, máis de sombras, máis decadente, non? Que aquí inicia un pouco a mostra. E tamén incidimos moito nun acompañamento que fixemos durante bastantes xornadas a un enfermeiro rural na zona de Folgoso do Courel para mostrar esa cuestión, non? Da desasistencia ou, bueno, dos coidados. Bueno, ao final Galicia é unha das zonas máis avellentadas dentro da Unión Europea. Entón, estas persoas, moitas delas, o que estamos falando, viven en completa soidade, en aldeas illadas e, como ben decías, Borxa, ás veces pois non reciben ningún contacto con ningunha persoa, non? Con ningún ser humano. Claro. Entón, bueno, hai unha imaxe que a mí me gusta moito na mostra, que creo que xustamente non está entre estas que che pasei, pero, bueno, que reflexa un pouco como é a chegada do enfermeiro á casa dunha muller e a cara de ledicia que pon a muller o velo, non? Que é como a única visita que o mellor esa persoa recibe durante días, non? O único contacto que ten. Entón, bueno, esta cuestión é unha gran problemática porque son persoas que queren seguir vivindo nas súas aldeas, pero que están sumidas en moitos casos nunha completa soidade, non? Totalmente de acordo. E se non se queredes indicar algo máis por aí. No, eu simplemente quería engadir que sí, que o tema da soidade está moi presente, pero, bueno, tamén evidentemente está moi presente o tema da soidade nas cidades, non? Porque ao final a xente maior pois está bastante soa en todas partes, pero a diferenza quizáis que hai co rural e sobre todo co despoboamento é que en determinadas áreas, sobre todo que coinciden coas áreas máis de montaña das provincias de Lugo e Ourense, é onde hai un acceso máis difícil de todo, ¿no? de todos os tipos de servicios que poida haber. Entón, ao final, hai persoas moi maiores, moitas vivindo soas e sendo moi autosuficientes, algunhas con persoas de artrose, artrite, grandes problemas de mobilidade, pero que tiran para diante soas, ¿no? E logo, en relación co que contaba Brais en Folgoso, o enfermeiro, efectivamente, moitas veces, pois esa conversa diaria que teñen moitas persoas que viven en clara dispersión, no? Polas montañas do Courel, en aldeas illadas, algunhas de moi difícil acceso, porque están moi arriba ou moi abaixo, e ao final ese anaquiño de tempo que el pasa con esas persoas é un anaquiño de vida, e é tamén un xeito de facerlles chegar a atención primaria ás súas casas, porque, claro, nas cidades, pois, probablemente é máis ou menos sinxelo conseguir que alguén te leve ao médico, non? De alguna maneira, pero nesas zonas é que realmente para moitas persoas sería imposible, se non fora pois por esta asistencia a domicilio do persoal sanitario. E aquí remarcar tamén que precisamente o persoal sanitario pois rexeita en moitos casos traballar nas áreas rurais, non? É dicir, ter o seu centro de saúde, o seu lugar de traballo nas áreas rurais. E este enfermeiro en concreto percorre, el vive en Cospeito e percorre nada menos que en total uns 300 kilómetros diarios, entre que sae de Cospeito, chega a Folgoso e logo percorre a montaña de Folgoso, de arriba abaixo para ir ver a xente. Entón, sí, hai moita soidade e eses pequenos acompañamentos que lles dan a vida, non? E ás veces esa conversa semanal que mencionabas, Borxa, pois temos sido nós chegando a casa de alguén que nos abre as portas da casa e que nos recibe dunha maneira impresionante porque somos conversa e somos compaña, non? Claro. Eu quería tamén o tema de que unha tipoloxía que vemos moito son persoas coidadas polos seus propios familiares, co problema que isto conleva tamén. En moitos casos, pois, ao final estás un pouco atado de algún xeito a ese familiar, non? A volverte da cidade, a deixar o teu traballo, bueno,
son situacións ás veces de dependencia, e incluso tamén pois parellas de xente maior. Eu teño atopado, pois, para min son guerreiros e guerreiras, non? Porque de repente ves que veñen de coidar o gando, de cultivar a terra, etcétera, e despois vanse coidar do seu marido, mellor, ou é unha auténtica locura, non? A capacidade de sacrificio que ten algunha xente nestas zonas. Porque eu aí quería preguntarvos un pouco eso, como foi a acollida, non? Cando fostes por estes sitios, como un pouco como reaccionaron, non? Claro, agora pois facerlle unha fotografía ou dicirlle que entendedes que o que eles estaban a facer, onde habitaban, etcétera, que era motivo de poder mostrar o mundo, non? Un pouco como foron as conversas con esta xente, etcétera. Bueno, a min gustame dicir que este proxecto é posible grazas ás persoas que nos abren as portas das súas casas e da súa vida. Porque non é só que che abran a porta da casa, é que se abran a ti, ¿no? Que iso non é tan sinxelo. E creo que un dos puntos polos que ten moito sentido este proxecto é porque facemos un xornalismo que hoxe en día non se fai tanto, pero polos ritmos naturais dos medios de comunicación, a precariedade que hai, que ás veces adoitamos matar o mensaxeiro, non? O propio xornalista dun medio, pero é que son as dinámicas as que está sometida moita xente. Entón, nós, pois, facemos isto dende fora, con todo o esforzo que tamén nos supón, para poder facer ese xornalismo tranquilo, ir a modo, ir visitar unha persoa, buscala, que o mellor nin estea, e noutros casos, pois, buscala e que non queira falar contigo, ou que de inicio, pois, que che peche a porta, ou que ao final acaba chegándose a ti porque ve que estás falando cunha veciña ou cun veciño, que ese veciño está como validándote de algunha maneira, no? E abres esa confianza. Aínda que tamén, como ia adiantando antes, vemos esa gran acollida que temos por parte de algunhas persoas que realmente pois, nos ven como benvidos sexamos, no? Porque aparecemos ali e somos, pois, nós tamén un momento de conversa e etcétera, no? Pero é eso, gañar as persoas non é sinxelo. Tes que estar con elas, tes que mirar aos seus ollos, tes que escoitalas, tes que intentar falar o seu idioma e non tratalas nin con condescendencia, nin escoitalas, ás veces, en moitos casos, non? Sí. É como é como un traballo de campo antropolóxico, non? A min isto lembrame igualmente cando escoito en procesos de recuperación de entroido, pois que van os antropólogos e as antropólogas e moitas veces din, bueno, que os primeiros días preguntabas e non lembraban nada ou non contaban e tal, ata que por unha cuestión, pois, eso, como que te metías dentro da súa linguaxe, da súa vida, entón xa comezaban a soltarse, e pouco a pouco, a partir de aí xa viña todo, non? Pero que ao principio, pois, sempre, claro, é lógico, non? Ven a túa casa unha persoa que non coñeces, tamén en moitas ocasións, por exemplo, no caso dos entroidos, non tanto, pero en cuanto a ritos, crenzas e tal, pois que a xente pois se inculcou moito de que eso son cousas do pasado que non interesan, non? Pero unha vez que conectas con eles, pois xa vai saindo todo, non? Eu creo que é un proceso moi semellante ao que fai a antropoloxía, non? Sí, a ver, é unha cuestión de tomalo repousadamente e de disfrutar do proceso. Sempre digo que o interesante, e por eso creo que estamos todos nesto, é por disfrutar dos procesos, non tanto da finalidade en sí, senón ao final estamos aprendendo, vivindo, sentindo, experimentando, e en base a esas vivencias despois podemos transmitilo, non? Entón, eso é o máis bonito deste traballo, sentir e transmitir, non? O que non sentimos ao fin e ao cabo. Entón, ao final, moitas veces fas a xornada, fas moitos kilómetros, andas por aí, inda que hai días que non te levas nada en limpo para casa a nivel de traballo xornalístico, digamos, pero levaste vivencias e levaste coñecer a persoas e aprendizaxe sempre. Vamos a poñer algunhas das imaxes que tedes para a xente que nos este a escoitar por podcast. A primeira imaxe que temos precisamente a que ilustra o cartaz esta conversa, non? Que é
hai un home que supoño que estaba ceando, ou así. Entón, un pouco explicarnos, pois, eso, que hai detrás esta foto, non? Que historia ten detrás? Bueno, pois neste caso é un home que vive só na súa casa nunha aldea bastante illada da zona da Fonsagrada. E isto era unha mañá, estaba rematando o almorzo. E, bueno, unha persoa que dá gusto estar con ela, o que che conta, a cercanía que ten, o modo de vida, non? Pegado á terra, unha persoa pois que traballou dende sempre a terra. Eu cheguei a ela, curiosamente, por andar na procura dun carro de vacas. Cando foi o tema da exposición fotográfica e falando coa xente do Museo do Pobo Galego, pregunteille se lle interesaba algunha imaxe en particular e dixeron, pois estaría moi ben atopar algunha persoa que ainda traballe cun carro de vacas. E aproveito esta conversa para si alguén que nos este escoitando ou nos quere achegar algunha historia polo estilo, se coñece alguén que ainda traballe cun carro de vacas, pois aproveito, non? Eu atopei a este home, pois xa saíra publicado na Voz de Galicia, por exemplo, cun vídeo, pero cando cheguei ao seu pobo, pois xa estaba o carro de vacas ali aparcado, deteriorado, con, bueno, xa en desuso, porque o home pois ten problemas de reuma, sufre, non, esa dor e bueno, pois eso, cada vez pois a vida vai a menos e bueno, o que ves nestos lugares e acompañando estas persoas é un ritmo lento, non? E que o tempo pasa moi despacio. De que ano é E esta foto? esta é, pois diría que de comezos deste ano. Esta debe ser de comezos deste ano. E como foi, quero dicir, conversando con el, como foi a relación? Bueno, pois mira, aproveito tamén para decir que un dos audios que tamén a xente comentaba cando fixemos a montaxe, con mellor os QRs, os audios non se escoitan moito, penso que sí que se están escoitando bastante, e xustamente deste home temos ali un QR na exposición, entón directamente a xente pode escoitar a súa propia voz. Entón, bueno, el, por exemplo, que comenta, pois foi, bueno, que foi quedando só, non? É un home que non se casou, que non tivo parella, que non tivo fillos, que prácticamente non ten familia, viven ali uns cantos veciños e bueno, ainda ten por ali unha vaca e fai a comida todos os días e un pouco, pois ir pasando os días, en realidade, un pouco o que queda. Esta imaxe que temos agora, que seguro que é coñecida, eu creo que é das máis coñecidas, non? Que son dous homes un matrimonio, perdón, nun cemiterio. Un pouco, que hai detrás dela, non? Porque aparte, un pouco vendo as reaccións, non? Xa dende... Porque esta foto ten que ter un tempo, porque eu xa lembro de vela, alo menos hai meses, creo eu, non? Ou polo menos unha semellante, pero é como unha imaxe que ti ves e dis, bueno, isto parece feita nos anos 70, sen embargo é actual. Esta foi tomada ano pasado na romaría de Santa Marta de Ribarteme, que eu era a primeira vez que iba. E, de feito, ti seguro que fuches e moitísima xente que nos estará escoitando ou escoitará despois e a mí non me atraía demasiado, a verdade, esta romaría, porque como a tiña visto tanto nos ollos de outros compañeros e compañeras, tan documentada, tan famosa e tal, dixen, pero bueno, o ano pasado tocoume ir por traballo e tamén, bueno, ao final apeteceume. E sendo honesto, pois aquí había máis xente, hai imaxes parecidas desta parella. Eu, cando cheguei, atopeinos xa. E despois circulando un pouco por ali, despois estaban no cemiterio, non? Entón, bueno, aí pedinlles, isto é unha imaxe que a min sempre me gusta en fotografía, incidir de cando se di que pose unha persoa, non? Aquí están posando directamente para a cámara, dixenlle, bueno, vamos a facer un retrato e están posando, non? Pero, bueno, pois sí, unha imaxe que parece que te leva a outra época, non? E un pouco, pois, esa tamén a intención, non? De mostrar, pois, esa romaría, ese rito, esa cuestión, pois, máis ancestral, non? Eso, bueno, pois un pouco
que se transmite con esta fotografía. Apuntar simplemente para quen non o saiba que é a famosa romaxe dos cadaleitos, nas que se meten persoas vivas en cadaleitos, que tanta polémica deu nos últimos anos, etcétera, pero bueno, unha imaxe un pouco distinta ao que estamos afeitos a ver, quizáis, desa romaxe, ¿no? Porque o que máis se amosa é precisamente os cadaleitos, pero bueno, esta é outra visión, ¿no? Sí, a cuestión de como se venera aí a morte, non? E da xente que tivo algún percance e se mete no cadaleito para, bueno, para dar agradecer e, bueno, ao final están posando aí no cemiterio aí parece que están sós, pero están acompañados aí de todos os veciños detrás, non? E como, bueno, ao final este traballo tamén dá para pensar moito, son moitas horas tamén por aí en soidade e despois de fotografiar e tal e acaba sendo tamén en termos filosóficos unha relación, pois eso, decíamos sombras, luces, pero tamén é vida e a morte e, bueno, entón por esa imaxe tamén está ben. Esta imaxe que temos agora, que outra vez para que non a poida ver, en este caso é a baixada da Marela en Maceda, un pouco, eso que nos podedes contar dela, sobre todo porque mostra tamén, non, que detrás, aínda que hai unha crise demográfica de soidade, servizos, cuestión dos lumes, etc., tamén hai un auxe do que é a cultura popular, das tradicións, e digamos que eu sempre digo, non, digo moitos antropólogos, non, que todo este proceso que hai de posta en valor de tradicións e recuperación é como unha especie de resistencia dun pobo, non, a pois estes procesos de globalización cultural, de uniformización cultural, non? E curiosamente, aquí a parte mostras dun entroido que ten moita potencia e cada ano máis. Sí, a ver, volvendo un pouco á imaxe de antes de Santa Marta, esta foi tomada dos primeiros anos que estaba collendo forza a baixada da Marela, non? E foi un ano pasado e xa non sei se volverei o seguinte, non? Porque había tal cantidade de xente, tal cantidade de fotógrafos e fotógrafas, non? Tomando imaxes que acaba por ser imposible traballar e disfrutar do entroido. Entón, esa relación entre a recuperación o disfrute do propio entroido, que, como ti ben sabes, o entroido é algo pois moi vencellado á terra, ás aldeas, á tradición, e toda esa xente de fora que tamén chega e moitas veces non respeta demasiado e tal, pois eso vaise un pouco de man, non? E é un pouco que está pasando, creo, con este entroido de Maceda, con esta baixada da Marela, pero bueno, que por outro lado é maravilloso, non? E o percorrido que fan os felos, e etcétera. E o que distí, está habendo como un boom, unha recuperación moi grande de entroidos e esta imaxe, pois, en definitiva, quere mostrar ese apartado, non? Por eso está incluída na exposición, formaría, digamos, parte desas luces, non? É, pois, eso, a tradición, pero por un lado tamén a recuperación, non? De como se recuperan este tipo de cuestións. E iso é unha cuestión... Sí, no, dalle. Perdoa, Borja, a mí simplemente gustaríame engadir que alén dos entroidos que están cobrando pois ese auxe, non, nestes últimos anos, etcétera, sí que penso que en xeral somos bastante ignorantes dos entroidos que temos na nosa propia terra, non? Porque para min, eu, por exemplo, nacín na Coruña, son medio da Costa da Morte, teño familia en Mondoñedo, eu era unha absoluta ignorante do entroido ourensán, no? E do entroido tamén da parte da provincia de Lugo. E cando te metes ali e comezas a ver non só estes entroidos que agora comezan a ser máis grandes de afluencia, no? Sino tamén eses pequenos entroidos como o de Santiago de Arriba, ali perto de Chantada, etcétera, que son unha clarísima reivindicación do territorio, unha clarísima reivindicación da tradición, de como se visten, de por qué se visten así, ¿no? E esa relación directa que hai entre o entroido e a chegada da primavera, ¿no? É dicir, a despedida do inverno e dar a benvida á primavera, pero por qué? Pois porque vimos dunha sociedade agraria na que a primavera ten unha simboloxía brutal, ¿no? Na que todo agroma, ¿no? Agroman as cousas de comer. Entón, todo iso que é como unha santificación pagá, no? Desa primavera, desa riqueza que ven da terra, e que eso é unha maravilla, e que eso é a nosa historia, pero non tan antiga, no? É bastante recente, pero hai cousas que sí que se están perdendo. Entón, vou facer unha cita
Nunca pensei que faría isto, pero vou facer unha cita futbolística en honor a Arsenio Iglesias, que dicía cuidado con la fiesta, pero eu cambio o sentido, ¿no? Neste sentido, habería que decir que no entroido, cuidado coa festa, no sentido de converter o entroido nunha mera celebración e esquecer todo o que hai detrás, ¿no? Do entroido e todo o que di de nós como pobo e todo o que di das zonas rurais o entroido, ¿no? Eso que nos falta por saber, por eso digo que somos moi ignorantes do noso propio entroido e de onde ven e por que hai unha amarela e por que se homenaxea aquí a un oso e por que aquí levan unhas campaíñas colgadas dun cinto, no? Ou, bueno, todo iso que non sabemos forma parte de nós. Entón, a celebración está ben, evidentemente, pero ao final as celebracións tenden a homoxeneizalo todo, non? Pero hai unha historia que debemos coñecer e que nós tamén a metemos aquí, pois porque nos parece que ten que estar, unha conexión co rural directa. Sí, claro, estamos a falar un pouco de resistencia e memoria, non? Esa é a idea cando falamos do rural e cando falamos do entroido, non? A idea é intentar preservar, é o que di Claudia tamén, non turistificalo, non convertilo nesa cousa que fai o capitalismo de mercantilizalo todo, non? A idea é reivindicar o que é a historia e tamén intentar tratala desde un punto de vista respetuoso como é este proxecto tamén, non? Totalmente de acordo con todo o que dicides. A parte, o do entroido é algo que dá para falar e analizar moitísimo. Aquí en Orgullo Galego facemos xornadas todos os anos e eu tive a sorte de ir o ano pasado a falar precisamente sobre o papel das redes sociais, a masificación, etc. O Museo Galego do Entroido de Xinzo. E o que comentades, a min lembrame, creo que foran nestas últimas xornadas en Entroido, que comentaban, non? Como falando cunha persoa, non lembro de que país era, de África, que era antropólogo, non? Que lle mostraban fotos, non? Dos entroidos da Península Ibérica e dicían, bueno, tedes moitísimas semellanzas con representacións aquí. E dicía, claro, con unha diferencia, que aí está xa representando. Aquí facémolo de verdade, non? Claro, pero aquí ata hai 2 días, como quen di, en Galiza, Norte de Portugal, Zamora, etc., non se representaba, facíase de verdade, non? E estaba en comunión con esa forma de vida. E aínda así, aínda queda moito, non? No que é no sentimento da xente, que para eles vestirse, non? Sempre din, non é disfrazarse, vestirse. É algo máis que se nos poñemos un disfrace, é conectar co teu pasado, son ritos, non? E logo todo o que comentaba Claudia tamén de eso, cando te dase conta do que significa o oso, do que significa do papel que ten eso peliqueiro, bueno, todas esas cuestións, non? É como que te explota a cabeza completamente e eu estou de acordo e temos moitísimo por coñecer. Moitísima xente sorprendíase, non? Nestas jornadas trouxemos entroido de Muros, anteriormente tamén, bueno, falábamos dos entroidos en Mazaricos, por exemplo, tamén en Paderne. O sea, quero dicir que non é só na provincia de Ourense, hai entroidos por toda a xeografía galega e logo está a cuestión da masificación, que eu que comentaba a Brais, que a mí pasoume mesmo, eu fun varios anos a Marela e o ano pasado dixen, eu creo que non vou volver durante un tempo e este ano, de feito, non fun, aínda que sí que fun o entroido de Maceda pola serra e tal, e eu aí entendo que hai un conflicto, non é complexo, non? Porque para moitos sitios o rural é o único evento que teñen no ano no que poder ter xente, mover a vila, dinamizar, etc., non? Entón é moi complicado de controlar iso, pero a súa vez, claro, é mellor, eu sempre digo, é mellor ter 1000 persoas que saben o que van, que non 5.000, que convirtas eso nun botellón, non? Que o que se convirte todo. Vos vedes as festas agora no verán, as festas etnográficas, e son todo botellóns e comidas. E os entroidos, algúns van camiño do mesmo, pero que detrás deso hai quero dicir, hai moito máis que iso, hai xente que está todo o ano xa preparándose para iso, non? E que tamén hai que respetarlo. Respetarlo e coñecelo, porque está ben ir facer botellón e dicir non estamos en contra de que a xente vai a beber nin nada diso, pero sí que, claro, é importante coñecer onde vas, non? E por que se celebra iso.
E respetalo porque é seu, ademais. Claro, É unha cuestión deles. Claro. E porque hai momentos, creo eu tamén, quero dicir, hai momentos para bailar, para beber, para facer botellón, para todo, e logo, pois, igual hai ritos, non? Pois que teñen outra función e que tes que adaptarte a iso, non? Pero eu creo que o fundamental é o que decides vos, de saber onde vas e o que representa, non? Que se che dá coa zamarra un peliqueiro, claro, que non pasa como agora que rebotan e empurran, non? Bueno, é parte dese rito, non? É como se vas unha Semana Santa, non, a unha misa, non? Enfadaste, pois non sei, porque polo que din ou polo que fan ou polo que representan, é o mesmo, non? Entón, bueno, Sí, é unha cuestión que dá... Enlazando co que dis da misa, é que aquí, ademais do tema do entroido, que ao final ven de algo pagán, non é relixioso, tamén está a parte das tradicións religiosas ou das festas religiosas, que, bueno, que tamén están desaparecendo e moitas delas non só coa perda do rural, sino coa perda que vai ligada tamén da fe, de que hai pois menos feligreses, menos igrexas, etc. Isto vémolo, por exemplo, nos cadaleitos que vimos agora, ata este momento. Tamén, hai pouco Brais estivo tamén no Corpiño, en Lalín, que eu, por exemplo, o Corpiño era algo que descoñecía absolutamente, pero que aínda hai persoas que teiman en conservar eses ritos, eses costumes, esa relixiosidade de fervor de casi chegar ao trance e no medio de todo un rito que non sabes exactamente se ten relación directamente con algo estritamente bíblico ou de la palabra del Señor ou algo que ese propio pobo creou e interiorizou, Pois eso tamén é cultura, é como esta xente que di, eu non entro nunha igrexa porque eu non creo en nada. Bueno, habería que saber separar aí, o que é cultura do que é a fe, Todos cremos nalgo ao final, pero Claro. E agora hai relixións, moitas crenzas actuais que se analizarán no futuro e bueno, sí que a parte que no caso dos cadaleitos logo quero dicir, esa que colleu forza, pero hai tamén na Pobra do Caramiñal antigamente moitísimas, como na Mil, nos Milagros a Mil, a xente iba cos cadaleitos, ata aí non tanto no Corpiño, había, falo dos 90, xente que iba ali que eso que dicía que estaba poseída, que tal, ou sea, quer dicir, hai moitísimo, a verdade. Pero que lle está pasando a todo eso é o que comentabas tamén do entroido, que ves o que hai ao redor e estáse convertindo, ou seja, vai a menos xa número de xente, xa non se enche tanto, pero despois estáse convertindo eso nunha feira, non? De comidas, músicas e, ao final, pois, bueno, o que comentabas tamén ao comezo, ao final tampouco hai que velo como algo tan, bueno, unha penuria, non? Ás veces son eso, procesos naturais e, bueno, esta cuestión da religiosidade, pois, bueno, as novas xeracións, por exemplo, non comulgan, non practican e, bueno, estáse perdendo. Pero a cuestión é que a nosa intención é precisamente o que comentamos, non? Documentalo para que permaneza esa tradición, ese rito tamén de algún xeito, non? Antes de que esmoreza totalmente. Sí. E pasando a foto que temos agora, que é unha foto que se ve como unha casa máis moderna, non? Como un neno, etcétera. Un pouco, que significa? Esa, mira, que fale Sergio dela, que el tamén entrevistou estas persoas, así non falo todo o rato das fotos. Esta foto implica esperanza, non? Implica esa aposta polo rural. Son persoas que non son galegas e que viñeron no Agrocuir, aí en Palas de Rei, e decidiron que este era o seu lugar. É unha historia de comunidade tamén, porque por diferentes circunstancias tiveron que afrontar situacións complicadas e a comunidade que fixeron ali, en Palas, foi tremenda. E tamén unha historia que nos retrotrae porque, claro, agora falar de Palas, falar de unha cousa que queren montar ali, non? Precisamente unha delas é unha das persoas máis activas na reivindicación de que non queren que Altri se estea nese lugar. Entón, esta historia é a historia da propia luz que entra por esa fiestra, que é a historia da esperanza, de aposta, de xente que ve unha oportunidade para iniciar unha nova vida,
cunha nena, apostar. Son dúas médicas, ademais teñen unha posición, elas mesmas recoñecen, de privilexio, non? Son as médicas. Delas é a médica de Palas de Rei e a outra traballa nesa zona de Lugo, da provincia de Lugo. Por tanto, aquí esta é a aposta tamén de o que decía Brais, non é unha aposta de habitar o baleiro só pola parte de describir, de documentar o negativo, as carencias, o que falta, as dificultades de vivir no rural arestora neste século XXI, sino que tamén é esta xente que quere resistir, quere apostar e que entende que no rural hai unha vida por vivir e que deciden, malia todas as inconvenientes que pode haber, como por exemplo pode ser Altri, pois loitar por elo. Aquí temos tamén outras imaxes, non? Que tamén entendo que buscan un pouquiño eso, non? Sí, estas son a serie de imaxes, digamos, chamámoslle a parede da esperanza da exposición, non? Imaxes en clave máis esperanzadora, a que estamos vendo agora, pois, bueno, esta é esperanzadora, pero agora mesmo esta parella, Mauricio e Cintia, que son chileno e francesa, que chegaron a San Xoán de Río, un dos concellos que sufren máis o despoboamento en Galicia, e o seu fillo Ollán, que Ollán significa bosque, e aí estaban na súa caravana, na que viviron moito tempo, mercaron unha finca, tiñan un proxecto de facer un tema como de camping, pero moi sostible co medio ambiente. Tamén despois, máis adiante, mercaron unha casa, rehabilitaron a casa, etcétera, e bueno, que querían facer, ao final, tiveron que desbotalo por trabas administrativas, problemas burocráticos, e unha xente, pois eso, que chegou a este lugar enamorándose da natureza, buscando pois esa desconexión, ese respeto co mundo, coa vida, co medio natural, e ao final, por exemplo, unha das exixencias que lles indicaban para facer ese proxecto respetuoso co medio era ter unha máquina expendedora. Entón, son cuestións así tan alucinante, non? Que a mí, cando me contaban, pois quedábame abraiado, non? Como era un dos requisitos indispensables para o tipo de proxecto que les tiñan contemplados, pois, por exemplo, esa cuestión. E, bueno, agora falei con eles fai uns días e, nada, teñen todo á venta. Teñen todo á venta, a finca, a casa, e, bueno, intentaremos atoparnos antes de que marchen, pero dixeron que en agosto marchaban a Francia e despois, bueno, pois onde lles leve a vida. Pero parece que acabou o seu proxecto no rural e un pouco que tamén nos atopamos, que xente que chega e moitas veces tamén chega romantizando e un estilo de vida que tampouco é doado, hai que decirlo, non hai que romantizalo, non hai que pensar que é fácil, non? E moitas veces ten que volver, ten que marchar por onde chegou, non? Claro. Dicir tamén que xustamente esta parella, pois, escribiulle a 70 concellos galegos en situación de despoboamento máis ou menos severo e só recibiu a resposta do Concello de San Xoán de Río. Que iso tamén di moito, no? De que ti queres formar unha vida en lugares en despoboamento cun proxecto moi concreto que ademais está baseado na sustentabilidade, que é un dos requerimentos ou un dos puntos máis fortes que exixe ou que pide ou que publicita, chamémolo como queiramos, a Unión Europea neste momento, e só lles responde un concello. E van a ese concello, intentan armar ese proxecto, ese soño, chamémolo como queiramos, e atópanse con que non poden facelo a súa maneira, de que teñen que chimpar aí unha máquina expendedora de produtos envoltos en plástico. Claro. Sen embargo, témolo aí na imaxe do monte cos eólicos e fondo cun cabalo, non? Creo que aquí a primeira imaxe. Sin embargo, para montar en moitas ocasións estes grandes parques industriais en espazos protegidos, ainda que non protegidos con alto valor ecolóxico, non hai tantos atranques, non? Póñenlles, quer dicir, todo en bandexa. É sinxelo, de feito, bueno, e neste caso en concreto, que isto é Muras, que é, bueno, pues, o municipio galego con máis paus eólicos neste momento, pois estivemos con algúns veciños e co seu alcalde, e os veciños pois contaban, non? Como nos anos 90, pois as empresas
eólicas, empresas verdes, non esquezamos que como se publicitan, chegaban ali dándolles dúas opcións, ou alugas o teu terreo ou expropiámoste. O sea, é así. E algúns venderon e algúns alugaron. Parece que están máis contentos, obviamente, os que alugaron, porque, bueno, comezan a botar contas e o tempo que levan, e claro, bueno, o Concello encargou un estudo á Universidade de Vigo que bueno, os datos a verdade é que son tremendos, non? Porque a porcentaxe de beneficio das empresas eólicas en comparación co que se lles pagou aos veciños, pois é que é unha diferenza abismal, e por outro lado, pois tamén o que reverte na poboación en comparación co beneficio das eólicas, pois é tamén unha diferencia enorme, non? Sí, hai unha relación, eu creo, ou polo menos eu fago esa relación, o mellor non está acertada, pero, por exemplo, co que está pasando agora coa enerxía eólica, co que pasou anteriormente cos embalses, non? Pasa un pouco o mesmo, non son proxectos que anclen poboación no territorio, parece incluso ás veces todo o contrario, que para realizalos máis convinte que se marche a xente do lugar, incluso pois esa imaxe que estamos vendo é o propio pobo de Aceredo que quedou sepultado coa construción do encoro, non? Entón, digamos que non é algo que revirta positivamente na poboación destes lugares e, por outro lado, é algo que se fai sobre todo para abastecer as cidades, non? Entón, vai en detrimento do medio rural, digamos que o que se acaba convertendo o que é o rural é na trastenda das grandes cidades, tanto a nivel de produción de enerxía, como a nivel de produción de alimentos, como a todos estos niveis, non? Pero non ancla a poboación aí, non? A xente non se beneficia directamente. Sí, históricamente repítese o relato, non? Sí. Contábanos o alcalde eso, que o alcalde de Muras contábanos que non se perde poboación polos eólicos, non se pode dicir que se perda por mor dos eólicos, pero sí que é certo que tampouco se fixa, non? Seguramente unha persoa que queira vivir nunha área rural, pois non vai ir vivir a unha zona onde se escoita o ruido dos eólicos, que teño que dicir, sinceramente, que nunca estivera nunha zona tan perto dos eólicos e de tantos eólicos, e que eu pensei nese momento, claro, é que se rouba o silencio, non? Ese silencio característico da natureza de escoitar simplemente vento e paxaros ou pois queda roubado, non? Porque realmente hai un rum todo o tempo, non? Sí. E aí no caso de Muras, porque logo meteron un pouco de man para cobrarlle a esas empresas, que antes nin iso, non sei se agora siguen así, pero ata aí non tanto, creo que non pagaban a luz, non? Ali a xente da zona, pero que antes de que se tomase esa medida nin eso, se teñan vía libre completamente e como estamos vendo na actualidade, en ocasións con permisos que non cumpren a legislación, ameazando os veciños. Temos aí o exemplo do Monte Acibal en Amil, tamén que aínda cunha sentencia que di que é desfavorable, que non poden seguir traballando, siguen dinamitando todo e sin embargo, nesas cuestións parece que é tremendo, non? Bueno, temos por aquí moitas fotos máis que eu creo que hai animar a xente pois que vai a ver a exposición, que vai poder velas e en mellor calidade como teño aquí subido, non? Sí que quería preguntarvos un pouco, pois para que nos este a escoitar e diga, bueno, eu quero ver esta exposición, onde podo vela a día de hoxe e en que sitios vai estar próximamente tamén? Pois agora mesmo está no Museo do Pobo Galego, en Santiago de Compostela, e vai estar ali ata 1 de setembro. E imos a intentar programar algunha visita guiada nestes meses, tanto xullo e agosto, non? Para, pois eso, explicar un pouco as fotos, estamos estes días un pouquiño con eso, e despois, de cara a comezos de setembro, a exposición viaxará a Ourense, o Centro Cultural Marcos Valcárcel.
E máis aló, de momento non podemos ver nin ler, pero bueno, agardamos que siga viaxando, pero bueno, estamos eso, en negociacións e todo apoio pois é benvido e fai nos falta tamén. Así que, bueno, a ver onde remata, despois de Ourense, a onde sigue viaxando, pero a intención é que, bueno, pois que teña un percorrido longo, non? E incluso despois tamén estamos en conversa para intentar levala a outros lugares de España, Cataluña, etc. E ademais, como digo eu, é unha exposición viva. E entón, bueno, agardamos que guste a xente que a visita e se gusta, pois que pensen que vai a mellorar, porque vai a seguir evolucionando e se por algún motivo pois non gusta o suficiente, pois que nos den tamén unha segunda oportunidade que seguirá viaxando e evolucionando, non? Entón, bueno, irá mudando o seu formato. Por exemplo, Ourense é un espazo un poquinho máis grande, imos a ter que incluir máis imaxes e máis textos e bueno, que vai evolucionando a cousa. Deixan por aquí bueno, están comentando tamén por aquí polo chat, pero deixan aquí un privado en Instagram que preguntan, por unha parte, si hai posibilidade de que esa exposición chegue a sitios como Lugo ou Vigo, ou incluso tamén a concellos ou rural, e por outra parte preguntan que, tendo en conta que isto é un traballo moi grande, quero dicir, a ver se entendo ben, como financiades, se ten axuda das institucións ou é todo pola vosa conta? Boas preguntas todas. Sí, moi boas preguntas. Primeiro, sí que nos gustaría que a exposición fose itinerante de verdade, no sentido de que estea polo menos en todas as cidades de Galicia e tamén nalgunhas vilas, por que non, non? Ese proceso, pois, estamos traballando niso, estamos en conversas para ver cando e como, non? E vai ser posible iso, pero sí, algo moi importante deste proxecto é que para que proxectos como este pois poidan ser unha realidade a nivel multiplataforma, exposición, reportaxes, etcétera, pois precisamos evidentemente de apoio, non? E neste caso pois contamos co apoio da Deputación de Ourense, do Concello de San Xoán de Río, bueno, tamén colabora evidentemente o Museo do Pobo Galego, apoia a Deputación da Coruña, o Concello de Santiago de Compostela, pero bueno, claro, para poder levalo por aí diante, pois necesitamos evidentemente ese financiamento e é importante pois contar con ese apoio institucional, claro. Na parte, perdón, a min gustaríame incidir porque, claro, é un tema moi paixoal, non? Entón, a cuestión é que tampouco botamos moito a vista atrás, ou polo menos intento non facelo. Por exemplo, coa xente do apartado audiovisual, non? Que montou esta peza que está tamén na exposición, que é como un avance do que pode ser o documental. Preparando un orzamento tamén me plantexaba a cuestión de ti deberías calcular cantas horas invertiches en viaxar, en facer, e dixen, mira, prefiro non facelo porque senón podo deprimirme directamente, non? Porque non, eso non está remunerado, non está remunerado moitísimo do que facemos, tanto de, pois eso, de viaxar, de percorrer, de, bueno, todas as horas que hai investidas, a verdade é que é moitísimo, pero bueno, que queremos que temos que facelo, pero sí o que decía Claudia, neste momento estamos pois intentando tirar moito do que é a axuda institucional, porque creemos que é un proxecto que ao final ten que interesar tamén as institucións, non? Porque fala propiamente de nós como pobo. E bueno, neste caso a exposición, que a primeira parada, pois, obviamente todo o que comentou Claudia, pero claro, a institución que apostou, digamos, forte por ela, pois foi o Museo do Pobo Galego, non? Que nos facilitou, incluso adiantou cartos e senón non sería posible facelo. Exacto. E todas as grazas a todas as entidades e institucións que apoian e colaboran neste tipo de proxectos, non? Que son proxectos pois feitos con toda a ilusión, con todo o mimo, con toda a vocación de que sexa pois un bo proxecto documental e xornalístico, non? Que ao final son cousas que creo que deberían valorarse no noso país pola importancia temática que ten, pola importancia documental e pola maneira de facer xornalismo, no? Que hoxe en día facer xornalismo de longo alento, de maneira repousada, de ida e volta, é dicir,
ir ver unhas persoas, volvelas ver 2 meses despois e ir contando a historia e ir reunindo, pois eso non é tan sinxelo hoxe en día, non? Entón, bueno, pois todo será benvido e de verdade que para quen nos estedes vendo, habitarovaleiro.gal, si queredes mandarnos algunha proposta, algunha suxerencia de algún tema que coñecedes e que pensades que merece ser contado, merece ser documentado, por favor, animámosvos a que nos escribades. Pois, mira, din por aquí tamén, só polo traballo que hai detrás, merece a pena velo. No meu caso, se non a vexo antes, verei en Ourense. Bueno, en Ourense haberá viño, sabes? É importante, perdón, ir sempre ás inauguracións, claro, porque hai comida e hai bebida, a ver, eu sempre lle digo a todo o mundo, ir a Santiago tamén, pero Ourense, pois tamén, pois ver como evolucionou e compartir ali entre todos, eso está moi ben sempre. Pois sí, eu tamén espero poder ir e aparte que gustaríame vela guiada, que a verdade que hai un traballo detrás enorme, non? E supoño que o seguinte paso, non, que tedes xa é o documental, non sei se en algún momento todo isto vai quedar xa subido con toda esa información e todo na página web ou en principio non. Na página web a nosa intención é facer un repositorio con información, datos sobre despoboamento, datos sobre o rural, algunha cousa interesante na que a xente poida afondar un pouquiño máis, etcétera, pero bueno, tamén vai haber publicación de reportaxes próximamente, que tamén o veredes, e bueno, un pouco todas as patas que queremos cubrir a maiores da exposición para facer a exposición máis grande, pois veredes máis amplamente en texto, audio, fotografía, por suposto, e ese documental que agardamos e traballamos con moitísima dedicación e moita ilusión. Pois animar a xente a asistir a esta exposición, o Museo do Pobo Galego, animarvos a visitar tamén as redes sociais, non, que tedes aí Instagram, non? Facebook. E Facebook tamén, porque é un traballo impresionante, e tamén, bueno, dicir como hai xente que entrou tarde, que mañá vai estar xa subida en Spotify, iVoox e YouTube, e tamén, bueno, eu quería rematar non esta conversa pois xusto con esta imaxe aí dunha palloza en Piornedo, porque é un lugar pois no que, bueno, para min é moi especial, un sitio que é impresionante, que ademais agocha non o que falábamos antes, xente que está facendo un traballo impresionante en cuestión de tradicións, medio ambiente, cultura popular, incluso, bueno, non en Piornedo mesmo, non, pero Xeral nos Ancares hai un proxecto que a Carqueixos a bordo dos Ancares, que tamén son estes novos proxectos onde hai gandeiras traballando, bueno, nun contexto ademais moi complexo, non, para vivir ali, non? E que sí que quería rematar non con esta imaxe, pois porque eu creo que resume un pouco pois o que é a filosofía do proxecto e, por suposto, darvos as grazas por estar hoxe aquí nestas conversas. Pois grazas a vos. A ti. De verdade, e unha mención e un agradecimento que non dixemos ás cooperativas rurais, non só polo traballo que fan no territorio e en favor sempre do rural e das persoas que o habitan, sino tamén pola colaboración que teñen con nós, que nos abren sempre as súas portas, que nos dan información e facilidades, ou sexa que mención especial tamén ás cooperativas no rural. Pois, nada, dito queda, e xa digo, parabenizarvos polo proxecto, a verdade que é impresionante, e nada, eu xa digo aquí mesmo, agora mesmo, non, que eu sí que vou intentar facer o posible por asistir a unha das visitas guiadas ali no Museo do Pobo Galego, aínda que non haxa de comer e de beber, pois haberá que facer Vamos a facer unha sección contigo, Claro, se pode ir por unha tortilla ali ao lado, sabes? Non hai problema. Vamos logo a tomar unha tortilla pois a Tita ou esta que tan coñecida ou así, e nada, eso, darvos as grazas e os parabéns tamén. Moitas grazas. Moitas grazas a ti e parabéns tamén pola gran labor que facedes, que está moi ben a nivel divulgativo e é unha maravilla, verdade, escoitarvos cada certo tempo.
Dende logo, Graciñas. longa vida, orgullo galego. Graciñas. Grazas. E tamén Parabéns. este proxecto. Graciñas. Chao, Graciñas. chao. Moitas grazas. Chao, chao. Chao, chao. Grazas. Chao, chao. Bueno, agardo que vos gustase, a verdade que é bueno, un traballo impresionante que eu creo que o que digo, non? Merece a pena, paga a pena visitalo, paga a pena divulgalo, coñecelo, porque é todo o traballo que fixeron eles e ademais é todo o que visibiliza, non? Esas historias que como dicimos que merecen ser contadas, non? E que fala de esa vida que avanza na Galicia que esmorece, non? E que animo pois a poder visitar. Nada máis, vamos a deixalo aquí, dicir tamén que o vindeiro xoves, semana que ven, o xoves ás 9, teremos a unha convidada de luxo tamén, a rapaza do Bierzo que sacou hai uns meses un dicionario da lingua galega no Bierzo, e con esta rapaza vamos a falar pois sobre a situación do galego neste territorio, un pouco tamén dese traballo, non, alrededor do dicionario. Vamos falar pois pouco como ven as novas xeracións, non, o galego no Bierzo. Como digo, será o vindeiro xoves ás 9. Estade atentos ás redes sociais porque anunciarémolo por aí e nada. Emprazarvos a esta conversa e animarvos tamén pois a que visitedes as nosas redes sociais e que vexades todas as conversas que hai en YouTube, en iVoox e Spotify. En iVoox e Spotify non están as máis antigas, pero en YouTube están todas. Conversas xa dentro do ano 2020, que teñen xa en total milleiros e milleiros de reproduccións e que seguen a funcionar moi ben, a verdade, na actualidade, non? Nada máis, darvos as grazas, boa noite e, como digo, seguimos. Graciñas, chao.